Os detidos na última operación antidroga desenvolvida pola Policía Nacional en Vilanova de Arousa pasaron esta mañá a disposición xudicial en Cambados. A operación desenvolveuse este mércores. Os axentes practicaron 14 rexistros en varios municipios da provincia de Pontevedra. Detiveron 6 persoas, unha delas en Francia. Un dos arrestados estaría vinculado ao clan dos Piturros. A operación segue baixo segredo de sumario e tras comparecer no xulgado, a magistrada decretou a posta en liberdade dos 5 detidos. Os sindicatos policiais Jupol e SUP defenden a actuación dos axentes tras a morte dun home na Coruña durante un operativo. Negan que se excederan ao reducilo despois de que elo recibira cun coitelo na man. Din que o home morreu dun infarto. Anuncian medidas legais contra a sociedade xitana española polas súas graves e infundadas, din, acusacións. Parece que manifiesta que leva todo o día consumindo sustancias estupefacientes, bebendo alcohol, mentre están falando no rellano ca muller desta persoa, pois sale este señor dunha habitación con coitelo na mão. A intervención é impecable, foi todo moi profesional. As acusacións graves, incluso de delito moi grave como é o delito de asesinato, que fixo algunha asociación e algún particular, pois non podemos consentilas. Hola, boa tarde. Seguro que hai moitos de vostedes que en nada saen da casa en dirección a algún destino para pasar os días de Nadal. Numerosos movementos por estrada que estarán vixiados pola DXT a través da Operación Saída. Concretamente, a Dirección Xeral de Tráfico prevé que se produzan preto de 2 millóns de desplazamentos, coincidindo cun ano especialmente tráxico nas estradas galegas. Faleceron 93 persoas en accidentes este ano. Una cifra muy superior respecto a estos años atrás en que se venía consolidando una reducción, aunque en los últimos años también se estaba estancando. Y lo que nos llama también la atención es el desfase con la provincia de Lugo, que es la que más ha incidido en este incremento, con 10 fallecidos más que en año anterior. Un incendio provocou importantes danos nunha explotación gandeira en Láncara, en Lugo. As lapas calcinaron un alpendre e parte da estabulación, onde varias cabezas de gando sufriron queimaduras. Ademais, arderon 80 rolos de erva seca e quedaron inutilizados 2 tractores. As perdas ascenden a miles de euros. Investíganse as causas do incendio. A estrutura do teito de madeira ardeu prácticamente, lousa baixou, aguantouse a estrutura de ferro e as paredes de cantería todo demais. Hai 2 animales bastante dañados, sobre todo un que se sofocou no borde do incendio, hasta a chapa de que leva o crotal o animal derreteu na propia orella. Abundantes precipitacións e os fortes refachos de vento causaron inundacións e outras incidencias na comarca do Salnés durante as últimas horas. Algúns dos núcleos máis afectados foron o Grove, Cambados ou Vilagarcía e Ollo, porque tamén en Cangas se recuperaban esta mañá das consecuencias da intensa chuvia. Garaxes e baixos inundados e vivendas e negocios sen luz. Estas foron algunhas das incidencias en rúas próximas ao río Bouzous, que se desbordou. O temporal tamén deixou un percebeiro ferido. Saltou a luz, co cual eu cunha tienda informática, cunha reja que só funciona co tema da corriente. Salía agua por outros lados. Entonces temos unhas baldas para, así que ven un pouco de chuva fuerte e tal, xa nos avisen, xa temos medo, xa nos preparamos. Levamos xa unha boa temporada que xa só con ver os prezos do mercado xa nos doi o peto. Hoxe imos propoñerlles unha opción de menú para estas festas por 20 euros por comensal. E estean atentos porque aínda nos quedou por debaixo diso e a proposta é bastante xeitosa, con ideas, por exemplo, para prepararmos o peixe. Podemos coller a meterlo nunha salmuera proporción igual de sal e azúcar para curala. E, pois, bueno, podemos marcala nunha sartén como está ou con un soplete, darlle un pouco de color e, pois, solamente sería, pois, montala e aliñala con aceite de cítrico. Ben, pois comezamos nos xulgados de Cambados, onde esta mañá pasaban a disposición xudicial 5 dos 6 detidos na última operación antidroga que se desenvolveu na comarca de Arousa. A xuíza decretou a posta en liberdade. Andrea, contanos.
Sí, efectivamente, como dis, a magistrada decretou a posta en liberdade dos 5 detidos e o fiscal non pediu prisión provisional para ningún deles, pero quedan todos eles en situación de investigados. Iso sí, 2 deles van ter que comparecer cada 15 e cada 30 días presencialmente aquí nestes xulgados de Cambados por tráfico de drogas e por pertencer a unha organización criminal. O principal dos investigados foi detido en Francia, incautáronselle 22 kilos de heroína e están agora en mans das autoridades francesas. Grazas, Andrea. Os sindicatos policiais Jupol e SUP defenden que a intervención dos axentes de madrugada do martes pasado en que faleceu un home de 35 anos foi impecable e plenamente axustada a dereito. Ademais, anuncian accións legais contra a sociedade xitana española polas súas graves e infundadas, din, acusacións. Lo único que pedimos es que se haga justicia y que esto no quede impune porque no fue una muerte natural, ellos lo han matado. Y en el momento que una persona no se está revolviendo y está quieta, no veo la necesidad de seguir golpeándole y sin que siga respirando con ese ensañamiento como lo que hicieron. Es que no lo veo normal. Son as declaracións recollidas onte polo Galicia Noticias de dúas familiares do home de 35 anos que faleceu na súa vivenda do barrio dos Castros durante unha intervención policial. Unhas acusacións que os sindicatos Jupol e SUP negan. Os compañeiros chegan ao domicilio, se entrevistan ca muller desta persoa, parece que manifiesta que leva todo o día consumindo sustancias estupefacientes, bebendo alcohol, mentras están falando no rellano ca muller desta persoa, pois sale este señor dunha habitación con coitelo na mao e dirixese hacia os axentes. Golpes e demais? Non houbo tal porque non foi necesario, xa o home caeu pese a que intentou levantarse, os compañeiros xa botáronse encima e xa o reduxeron. Fálase tamén de que se utilizou a taser, eso é mentira, é unha actuación ejemplar de unhos funcionarios que, vamos, estamos sempre nestas cousas con unhos medios moitas veces insuficientes, sempre decimos que nunca nos queren considerar profesión de riesgo. A intervención é impecable, así foi todo moi profesional e totalmente axustado ao dereito. Así as cousas, anuncian accións legais. Non vamos a permitir que se fagan ese tipo de acusacións, que entendemos que son acusacións moi graves, e vamos a proceder a tomar todo o que faga falta para defender os intereses nosos e dos nosos afiliados. Xa mandamos un burofax a través do gabinete xurídico noso á asociación esta que sacou ese comunicado exixindo a rectificación inmediata do mesmo ou, senón, iniciaremos as accións penais legais que o noso gabinete xurídico considere oportunas. Polo momento, todos seguen á espera da autopsia que será a que esclareza as causas do falecemento. Golpes nas ventás, berros e excrementos na súa porta é o que sufría a diario na súa casa unha muller de Vilalba, en Lugo. A autora dos ataques era, atención, a súa veciña, que lle facía a vida imposible, di. A Audiencia Provincial acaba de condenala a unha multa de 360 euros. Tamén lle impón unha orde de afastamento de 2 metros, a que ambas as dúas mulleres seguen vivindo no mesmo edificio. Un incendio provocou cuantiosos danos nunha explotación gandeira de Láncara. As lapas calcinaron un alpendre, parte da estabulación, onde varias cabezas de gando sufriron tamén queimaduras. Ademais, arderon 80 rolos de erva seca e quedaron inutilizados 2 tractores. Unha explotación gandeira de Escanlar, en Láncara, sufriu cuantiosos danos nun incendio. O lume orixinouse nun alpendre onde guardaba maquinaria agrícola e erva seca. Arderon uns 80 rolos, mentres que 2 tractores quedaron inutilizados. Ademais, varias das cabezas de gando teñen importantes queimaduras. A estrutura do teito de madeira ardeu prácticamente, lousa baixou, aguantouse a estrutura de ferro e as paredes de cantería todo máis. Hai 2 animales bastante dañados, sobre todo un que se sofocou no borde do incendio, hasta a chapa de que leva o crotal o animal derreteu na propia orella. Dentro había diversa maquinaria agrícola, 2 tractores e máis maquinaria, aperos, e bastantes bolos de erva seca. E o lume estaba empezando a afectar xa a un establo que estaba pegado a esta palleira. Debido ás altas temperaturas acadadas, os traballos de extinción das lapas prolongáronse durante 5 horas. Ademais dos bombeiros dos parques de Sarria e de Monforte, ata o lugar tamén se desprazou unha carroceta municipal cunha motobomba. Ao principio foi intentar achicar o calor que había
da erva, que estaba ardendo moita, intentar achicala ca base de auga, e ca pala do Concello intentar retirala para fora, dado que a erva, por moita auga que se lle bote, nunca se dá apagado. Entón, tivemos que retirar a erva para fora, primeiro soltaron os animales, intentamos sacar a maquinaria, e despois xa intentar sacar a erva para fora para que fora fora, donde seguir ardendo, como se ve agora, que seguro que 3-4 días aún está ardendo por moita auga que se lle bote, é imposible apagala. E ante a magnitude do incendio, os primeiros compañeros que chegaron ali solicitaron a axuda dos compañeros de Monforte e de vehículos nodriza para apoio con auga do Servicio de Extinción de Incendios de Medio Rural. Esas labores, o incendio sí que quedou controlado sobre as 10:30, relativamente pronto, pero despois os traballos foron moi laboriosos porque houve que sacar toda a maquinaria que había dentro. Polo momento, descoñécense as causas do incendio, que provocou danos por valor de decenas de miles de euros. Na Laracha, na provincia da Coruña, abandonaron os restos de 6 porcos cativos ao lado dun regato. Os veciños están consternados porque os restos puderon contaminar a auga do regueiro. Nuns minutos contámosles máis aquí, no Galicia Noticias. O que apareceu, unha vez que chegamos, apareceron uns porcos mortos, tirados no cauce do río. Unha vez que os sacamos, pois vimos que eran seis porcos mortos. Penso é que isto non pode ser dunha casa particular. Hoxe en día aquí penso que ninguén ten esa cantidade de porquiños na casa. Penso máis ben que ten que ser alguén que se dedica a eso. Unha muller quedou ferida no accidente que se produciu a primeira hora desta mañá na autoestrada entre Bayona e Vigo á altura de Nigrán. Perdeu o control do turismo que conducía, bateu contra a medianeira e emborcou. A muller quedaba atrapada e os bombeiros do Porriño máis do Val Miñor procederon á súa liberación. Tiveron a que trasladar en ambulancia a un hospital. O sinistro provocou retencións de tráfico na zona. E cando aínda non hai un mes que comezaron a funcionar os 7 novos radares fixos instalados na cidade de Ourense, agora comezan a chegar as primeiras multas. Sen datos oficiais por parte do Concello, algunhas fontes apuntan a que son moitas. Ademais, un deses radares apareceu cun forte golpe e ninguén sabe que pasou. Así cun golpe, coa cámara desplazada apareceu o radar fixo instalado na avenida de Marín, unha das principais rúas do barrio da Ponte en Ourense. Pero non. Pois iso é porque algo faría mal. Unha salvajada, un vandalismo total. En realidade non puidemos saber se foi un acto vandálico ou un accidente. Non conseguimos información oficial por parte do Concello de Ourense, pero fontes municipais aseguran que o golpe na caixa do radar foi unha máquina da DIF que traballa nas obras na zona da estación de tren. A DIF tampouco confirma nin desmente esta información. O caso é que vai facer un mes que comezaron a funcionar os 7 novos radares fixos e xa empezan a chegar as multas. No, de momento tuve suerte, pero factor suerte, nada máis. E a 30 que andamos, poucos. A mí parece unha medida moi restrictiva, a verdade. Sobre todo os que andamos continuamente por aí, eu entendo que ten que haber medidas para que non haxan excesos de velocidade, pero ir a 30... Pero a 30 me parece que é unha velocidade bastante curtiña para os coches. E aí está acostumbrado a xente ir a 50 ou 60, pero bueno. Eu cando vou máis despacio pola conta que me ten. Os outros, non sei, ainda hai algún tolo, pero... O parecer, este radar situado na rúa Pena Trevinca é un dos que máis infraccións acumula desde o pasado 21 de novembro, pero o Concello de Ourense négase por agora a dar datos oficiais sobre o total das sancións emitidas, aínda que algunhas fontes aseguran que son moitas. Na rúa hai opinións variadas sobre se o obxectivo dos radares é reducir a velocidade nas vías da cidade ou só ten un fin recaudatorio. Quero mellor o radar cos topes da carretera. Así a conta das multas aprendemos, e cos topes escallamos os coches. Ir a 30 aquí nunha zona que non ten perigo ningún non o vexo lógico. Esta zona a 50 pasas perfectamente, un radar a 30 aí é só para coller multas, non hai outra cousa. A ver, hai que respetar a velocidade, pero... Non nos quedará outra se non queremos que o bolsillo se manque. Os máis criticados son os radares limitados a 30 km por hora, pero o certo é que o efecto disuasorio entre os condutores e condutoras tamén se comeza a notar, por exemplo, na avenida Otero Pedrallo na zona do campus de Ourense. Seguimos na estrada porque comeza a operación saída para as festas do Nadal. A DXT prevé que se produzan preto de 2 millóns de desplazamentos coincidindo cun ano especialmente tráxico nas estradas galegas, Siria.
Pois si, este ano foi un ano negro nas estradas galegas, con 93 vítimas mortais no que vai de ano, 6 máis ca en 2024, e coa provincia de Lugo encabezando os peores datos. O sinistro que máis aumentou foi o da saída de vía, que é un accidente vinculado ao exceso de velocidade. Por iso, na DXT, unha vez máis, piden extremar a precaución, sobre todo a partir de hoxe, que comeza a operación Saída do Nadal, unhas festas nas que aumenta moito o número de desplazamentos e tamén o consumo de alcohol. 2025 pasará a historia como un ano negro nas estradas do país, cun balance provisional de 93 vítimas mortais. Delas, 21 eran motoristas, 15 peóns e o resto viaxaban en turismos. Una cifra muy superior respecto a estos años atrás en que se venía consolidando una reducción, aunque en los últimos años también se estaba estancando. Y lo que nos llama también la atención es el desfase con la provincia de Lugo, que es la que más ha incidido en este incremento, con 10 fallecidos más que en año anterior. Canto tipo de sinistro mortal, este ano aumentaron moito as saídas de vía, relacionadas normalmente con velocidades excesivas ou inadecuadas. Si llueve de una manera muy intensa, pues habrá que reducir incluso mucho más de lo que está permitido en la señalización. Y por otro lado, tener en cuenta también que hay que tener el vehículo en condiciones. E outro dato para a reflexión. Dos 46 mortos que viaxaban en coches, 10 non levaban o cinto. Y es un dato que siempre nos sorprende, pero lo vinculamos a consumos de alcohol en los que se relaja mucho de las obligaciones que tiene el conductor, ¿no? Pues a veces ni se acordará de ponerse el cinturón o ni se fijará en posibles usuarios vulnerables, un peatón que esté en el arcén. Por iso, Tráfico recorda que a única taxa segura para coller o volante é cero. Un consello especialmente importante en días como o de hoxe, que arranca a operación Saída de Nadal, coa previsión de case 2 millóns de desplazamentos na rede viaria galega dende hoxe ata Reis. Os veciños de Vilaxoán levan tempo reclamando que se corrixa o peralte do cruzamento entre a estrada que vai a dirección a Cambados e mailo centro da vila. Unha acusada diferenza de altura fai que os vehículos teñan que invadir a beirarrúa na maior parte das veces e mesmo circular cunha roda suspendida no aire en ocasións. Fartos desta situación e do perigo que supón, acaban de remitirlle ao Concello un escrito para que poña dunha vez por todas fin a este erro de construción viaria. Desde o momento en que se fixo deu problemas e anos despois continúa sendo un punto perigoso. E o peralte do cruzamento que hai entre a Estrada Xeral, a PO 549 e a Rúa Vázquez Leis, que presenta unha considerable diferenza de altura e que fai que os vehículos teñan que invadir a beira rúa para poder baixar por esta zona. Estamos ante dous niveles pronunciados, pero bueno, no seu día consideraron que ese peralte se podía manter e que a realidade foi que se quedou escaso, non? De pronto hai unhas beirarrúas interesantes, feitas de lousa e de pedra, pero que os vehículos a baixar para non quedar a tres rodas, arrímanse sempre as beirarrúas. Esta diferencia de altura provoca máis que os condutores, para evitar a parte máis conflictiva, invadan parte da calzada destinada ao paso de peóns, co risco que iso supón tamén para os viandantes. Teño baixado baixo por aquí, entonces noto que o coche se queda a tres rodas, non? Entonces, dá unha sensación extraña, non? Entonces, claro, os que teñen vehículos máis grandes sí que o fan descaradamente. Entendo que fan sempre mirando, porque van de frente, entón miran se hai alguén pasando, non? De todas formas, é un sitio inseguro, está claro. Todo o que sea abordar unha beira rúa é inseguro. Fartos das queixas, a Asociación de Veciños de Vilaxoán presentou un escrito no Concello en que reclaman a corrección deste peralte. No momento atópanse con vial que é a Avenida de Vilanova, a Avenida de Cambados, que é o seguinte, son de titularidade da Xunta, pois entonces aí vai haber unha especie de conflito de intereses de obra para ver como se fai, non? Vamos a tocar con unha, vamos a tocar outra. Entonces aí, non sei, queda así un pouco no aire, na nube, non, o tema. E mentres agardan unha resposta e que se solucione o problema, estes días teñen outro contratempo, unhas obras de saneamento que se están a executar na parte central da calzada. Fan que os vehículos que baixan por Vázquez Leis teñan que ocupar a parte da plataforma destinada aos peóns.
Cambiamos de asunto. Un veciño de Baiona captou o momento en que as ondas arrastraban a turista alemá que faleceu onte na praia da Concheira. Como ven, o mar estaba realmente revolto. A auga sobe rapidamente de nivel e desequilibra a muller de 85 anos. Caeulle algo no chan entre as rochas e cando se anica para apañalo, chega unha nova onda e a corrente leva a praia adentro. A octoxenaria estaba de visita nun cruceiro. Lembramos que o aviso laranxa no mar segue activo para todo o litoral galego. Se onte o récord marcaron as ondas de máis de 8 metros na estaca de Bares, hoxe prevese que co mar de fondo poidan volver superar ata os 6 metros. O nivel laranxa de risco por ondas baixará a amarelo nas vindeiras horas, pero ollo, vai ser só unha pequena tregua. Durante a madrugada do sábado teremos unha lixeira tregua onde o nivel de aviso baixa a amarelo, pero moita precaución xa que unha nova borrasca, ademais de ter chuvia, vai ter de novo complicacións ao litoral galego e xa na tardiña do sábado volveremos falar dun aviso de nivel laranxa, un aviso que tamén vai continuar durante a xornada do domingo, polo tanto seguimos falando durante a fin de semana deste temporal marítimo, polo tanto moita precaución. En Cangas recupéranse esta mañá das consecuencias da intensa chuvia. Garaxes e baixos inundados e vivendas e negocios sen luz polo anegamento dun transformador eléctrico. Foron estas algunhas das incidencias en rúas próximas ao río Bouzós, que se desbordaba. O temporal tamén deixou un percebeiro ferido. Calla tranco, solucionando os problemas dos veciños. Así pasaron a tarde e noite do xoves os veciños de Cangas. As fortes chuvias provocaron o asologamento de garaxes e negocios, rúas en minutos convertidas en ríos e centos de usuarios de vivendas e negocios sen luz polo alagamento dun transformador. Cada vez iba el agua subiendo y subiendo más, de acera a acera lleno de agua, los coches pasaban y hacían como olas, los vecinos, claro, empezaban a llenársele de agua a los bajos y estaban un poco impacientes más que nada por los coches. Tuvimos un medo tremendo porque en 15 minutos desborda, xa estaba todo cuberto de agua. Hai un transformador, entonces inundouse de agua. Saltou a luz, co cual eu cunha tienda informática, cunha reja que solo funciona co tema da corriente. Se fue la luz y nadie nos vino a preguntar nada. Aquí nadie se preocupó en venir a preguntar nada a los vecinos si era de noche y seguíamos achicándole el agua. Nas últimas horas revisaban os garaxes e limpaban o río que se desbordou por unha fatal combinación, fortes chuvias e maleza acumulada no caudal. É unha calle que é paralela ao río, entonces no momento que ese río desborda, automáticamente pois é a lei da gravedade, que é imposible escapar de aquí. Os veciños xa están máis ou menos sobre aviso, e poñen unhas baldas para evitar que entre nos garajes. Unhas baldas para, así que ven un pouco de chuva fuerte e tal, xa nos avisan, xa temos medo, xa nos preparamos. Non é a primeira vez que pasa. Nesta zona os veciños xa están preparados para cando a chuvia coincide coa enchente do río. Están fartos e demandan solucións. Que tienen que tomar medidas, no puede, porque se el río se inunde, que acabe el agua por aquí, desbordado. Tendrán que hacer alguna solución. O temporal tamén deixou ferido leve un percebeiro que traballaba na Costa da Vela. Tamén as abundantes precipitacións e fortes refachos de vento causaron inundacións e outras incidencias na comarca do Salnés durante as últimas horas. Algúns dos núcleos máis afectados foron o Grove, Cambados ou Vilagarcía. Este era o estado das rúas de múltiples núcleos poboazonais da comarca do Salnés durante a xornada de onte. As fortes choivas e refachos de vento sacudiron a zona deixando numerosos anegamentos e levando por diante valados ou contedores ao seu paso en concellos como Cambados, o Grove ou Vilagarcía. Este último foi un dos máis afectados, pois os servizos de emerxencias tiveron que realizar preto de 20 intervencións ao longo da tarde. A maioría de intervencións son por anegamentos, por rúas anegadas, algún negocio que se puido ver afectado, e é o que suele pasar en Vilagarcía ca Pleamar. A tarde de onte, que foi basicamente cando se centrou a maioría das nosas intervencións, pois se puderon levar a cabo alrededor dunhas 20 saídas aproximadamente. As horas cun maior volume de precipitacións, ata 12 litros por metro cadrado, coincidiron coa preamar, provocando inundacións en gran parte do centro da localidade. É o caso, por exemplo, da Rúa do Río, que ao toparse en pendente é propensa aos asolagamentos. Se ben os propietarios dos baixos comerciais da zona están afeitos e contan con medidas para prever a entrada de auga nos seus locais, algúns víronse sorprendidos polo volume de auga. La mañana ya amenazaba ya el día de que iba a llover, pero no llovía ya en la mañana, pero la tarde a las cosas de 4:30, 5, cayó una terrible aquí en Villarcía, terrible. Agua mucha,
La calle, ya te digo, cuando vine a abrir aún no eran las 5, estaba totalmente inundada. Había un pequeño paso, la verdad, para entrar y a punto de poner la tranca. As inundacións de maior gravidade en Vilagarcía, que dificultaron o tránsito en múltiples rúas, apenas se prolongaron uns minutos máis tarde das 4, mentres en lugares como Grove persistiron ata pasadas as 5 da tarde. Atoparon 6 porcos mortos nun regato da Laracha. Os animais non chegaron ali de casualidade, polo que piden a colaboración cidadá para dar co responsable por desalmado e por un delito contra o medio ambiente. A imaxe é desoladora á parte de propia doutro tempo. Non é a primeira vez que tiran aquí reses, de ganado vacuno e por aí, terneras. Iso ten que ser obra dun desaprensivo, tirar 6 crías de porcos así nun cauce. Atopáronos no leito do Rego da Graña e dar co responsable non é sinxelo, que no fixo actuou con alevosía nun lugar pouco transitado e sen apenas deixar rastro. Isto non pode ser dunha casa particular. Hoxe en día aquí penso que ninguén ten esa cantidade de porquiños na casa. Penso máis ben que ten que ser alguén que se dedica a eso, que ten unha granxa. Tamén é raro porque eles normalmente supónse que siguen as normas, non? Que ven o camión ese a recollerlles os animais que morren, por eso estou flipando. Un veciño deu a voz de alarme evitando males maiores. E se este residuo, en vez de descubrilo agora, que os porcos aínda están, digamos, nunhas condicións normais, se hai unha descomposición dese residuo, pois, bueno, podería chegar a ter algunha consecuencia sanitaria. Son prácticas doutros tempos que hoxe custa xustificar. Creo que xa chegamos a un momento no siglo XXI que se supón que esas cousas xa non se fan. É verdad que fai moitísimos anos o facían ou se enterraban ou porque tampouco había outras solucións. Ora recollos que sugo, como é, os de... pero antes non o recollía, e por non facer un burato a enterralo, contaminan o río. O Concello asumiu a retirada dos animais, nada fácil, por certo. Hubo que facer un acondicionamento do terreo e sacáronse os porcos do cauce e agora deposítanse aquí no lado para que Jesouga que os poida coller. Por riba do material doe a falta de civismo e o delito, porque o responsable de dar con el sería acusado dun delito ambiental. Conta atrás pro gordo da lotaría de Nadal. Aínda hai estes días quen vai ata as administracións á procura dun décimo para compartir a ilusión do sorteo máis agardado do ano. En nada afondamos neste tema que tanto interesa porque quen non quere uns ouriños extra. Últimos preparativos dos capóns de Vilalba para telos no seu punto na feira de Nadal. Logo do sacrificio toca desplumalos, baleiralos e presentalos coa graxa por riba, un dos traballos que se fan con sumo cuidado para que luzan o mellor aspecto posible para o próximo día 21. Algúns destes capóns xa viaxan para os seus destinos fora de Galicia, outros están vendidos en Vilalba de antemán, pero tranquilos, que os que vayan á feira, que unha boa parte vai para a feira do domingo. A poucos días xa desta cea de Noiteboa, as prazas de abastos ofrecen os produtos máis demandados. Hai quen xa fixo abastecemento de mariscos e peixes hai días, pero outros que van estar presentes nas mesas son compras case de última hora. Hai tradicións que se manteñen ano tras ano nos menús de Noiteboa e Nadal, unhas datas en que non queremos privarnos de nada, así que hai que ser previsores e buscar os mellores menús que se adapten aos nosos petos con produtos que compramos con antelación ou os que deixamos para o mesmo día. Hoxe imos comezar cun entrante que marcaremos o propio día de Noiteboa. O xamón ibérico, moito xamón de bellota según a escalación dos precios e moita bandexa variada e tablas de queixos tamén, é o que máis se consume nestas fechas. Quen máis, quen menos, continuará a cea con marisco. Hai quen mercou hai semanas para aproveitar prezos máis baixos, pero tamén os que agardan ata o propio día. Como faltan 2 días, a xente que congelou, xa congelou. E agora, como xa está o precio máis elevado, esperan o día propio. O peixe tamén forma parte deste menú, o máis solicitado na Praza de Abastos de Santiago este ano. Está comprando, por exemplo, o lenguado e a lubina.
Esta semana subiron os prezos de peixe e marisco polo mal tempo, sobre todo pola proximidade xa das festas, pero o que se mantén estable é o prezo das carnes. Hai para todos os padais, en este caso, o máis frecuente é facer encargos dos pedidos. Normalmente, con antelación, para vir buscar os días próximos a datas. Pero o capón é o que máis vendo. Bueno, o cabrito tamén, o que pasa é que o cabrito está un poquinho máis disparado porque hai menos. E o que non pode faltar nas mesas tampouco é o tradicional bacallau con coliflor. Todos os anos o mismo, sempre a mesma cola, a mesma xente, vendendo en abundancia o bacalao, sempre veñen polo gordo. E nada máis dixestivo para rematar esta cea que unha boa piña que nunca falta nas mesas de Noiteboa. Que estiva despois de tanta comida, porque nos llenamos tanto, que unha buena piña fresquita apetece. O Nadal é unha vez ao ano e hai que celebralo. E tal e como andan os prezos no mercado, hoxe pensamos en traer algunha alternativa que permita conter o gasto no menú das festas. Fixámonos un límite de 20 euros por comensal e quedamos mesmo por debaixo diso, van ver. Na conta atrás para as festas, a conta da praza dispárase. O rape de estar a 22 pasou a 25, a lubina de estar a 33 a 38 xa. E maiormente a cigada, que por dicir, porque o demais máis ou menos entre esta semana anterior ainda máis ou menos está mantendo. Pero podemos buscar alternativas máis económicas para deseñar o menú. Pois sí, unha merluza preciosa. Llevamos cabracho para ver se hacemos un pasteliño. Non levaron as ameixas, que este ano van a ir caras, as levo, que non podo. Pois me levo uns berberechos ou me levo uns mexillóns e os poño a vapor e tan pancho, unhas zamburiñas, unhas volandeiras. Hoxe metemos na cesta da compra os ingredientes necesarios para facer un menú ben vistoso para estas festas e sen gastar un diñeiral. Son produtos como as vieiras ou o solombo de porco que nos propoñen dende aquí, dende a Escola de Hostalería do CIF Compostela. Imos a aprender a como cociñalos cun toque especial e como presentalos na mesa tamén especial destas celebracións de Nadal. Primeiro o entrante, xarda mariñada con aceite de cítricos. Pódenlo filetear tranquilamente na pescadería, e meterlo nunha salmuera proporción igual de sal e azúcar para curala e aliñala con aceite de cítrico. Se queremos marisco, mellor apostar polo que mantén o prezo, como os lagostinos ou as vieiras. Aquí preparámolas cun toque típico de Nadal. E metemos unha hortaliza moi típica do Nadal, como é a crema de coliflor, montamos a vieira encima, poñemos uns tropezóns de xamón, para que faga un pouco de contraste. Porque tamén hai que coidar a presentación para darlle ese toque especial. E imos coa carne, é un solombo Wellington clásico, pero con porco en vez de tenreira. Unha dusel de champiñóns con as láminas de xamón envolta nun hojaldre, pois tamén pode estar montado previamente, sería nada máis que no momento da cea ou da comida, pois meterlo no forno. Porque estes pratos están pensados para deixalos case listos e librarnos da cociña durante a festa. Iso non ten prezo, pero por este menú calculan que pagaríamos entre os 12 e os 15 euros por cabeza. Ben, pois conta atrás pro gordo da lotería da Nadal, xa podía tocarnos. Estes días aínda son moitos os que se achegan ás administracións a procura dun décimo para compartir a ilusión do sorteo máis agardado do ano. Últimos días para facerse cun dos décimos da lotería de Nadal. Nas administracións a actividade non para e mesmo amplían horarios. De 9:30 da mañán a 9 da noite. O fin de semana cambiamos un pouco, pero abrimos tamén a todas horas. Esta é unha das administracións de máis zona da cidade da Coruña. Estamos de vacaciones, venimos de San Sebastián Donosti y nos han dicho que aquí iba a caer el loto gordo y nos hemos venido para acá a comprarnos uno cada uno. Nada, veño por un décimo de Navidad para unha señora que quero moito e que hoxe se acordou de decirme que quería un da favorita, ademais que leva moitos anos. Para compartir con meu compañeiro de piso e para comprarlle a miña madriña e a miña tía, que o querían, sempre vimos comprar aquí. Entón, pois nada, outra ano máis, tradición. Están comprando máis cantidad, o que levaba 4 décimos este año 10. O que levaba 40 para a empresa, este ano 60, 80. Deixar para o último momento a compra da lotería de Nadal tamén ten as súas consecuencias. Estaba buscando un número que comprín para toda a familia, faltábame un e non o pude comprar, entonces faltábame ese, pero a ver se encontro en outro sitio. Ya llegué tarde, el año pasado me quedé sin link y este año también no pude venir antes.
Entonces, bueno. Acaba de chamar unha chica que quería o número do irmán e está agotado. Todos chegan ao mostrador pedindo o número que toca. Pode tocar nos últimos días, non? Ainda que son os números que non me gustan moito, pero bueno. Quen sabe, calquera número pode acabar sendo o gordo. Quen queira probar sorte aínda poderá mercar o seu décimo ata o domingo, xornada na que administracións como esta permanecerán abertas ata a última hora da tarde.